fundamental que non se nos fastidia o tema das horas. Entón, se non somos capaces de facer concentracións, refractar
Venga!
a pesar de algún repugnante, a pesar dos deseixos constantes repetidos das institucións, pero aquí está a ciudadanía, as mulleres, os homens deste país, ponendo en valor ese legado dos maiores para crear o mundo. A veces, cando se tiene significado algo importante, pídese un minuto de silencio. A mí me gustaría que hubiese un minuto de silencio por lo galego. Pero ahora revoltámonos, no queremos silencio, nos queremos vida, alegría, festa, laboreo. Así que vamos a hacer un minuto de alegría, de laboreo universal, por el poder, por el futuro, también lo galego, por favor, por primera, se me gozo, 3, 2, 1, ¡Comemos Celeste! ¡Queremos galego! Es mediante a morrer. Una forma aperta, saber de hoy. Hoy estamos cambiando cada día el mundo por palabras de Ana María, palabras compartidas de Seguido, de Voz, de Luis, de Iña, de Leves, de César, de Mercedes, o Buena, de Ana María, a Fama, que vean, por favor. O idioma é a chave con que abrimos o mundo, o salouco máis febre, o pensar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. A ver se lle chegas, Elena. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, é ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do povo, é máximamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, máis grande e poderosa. O idioma é a forza que nos xunta e sostén. Se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte da que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. O galego, esa canción que compre cantar todos os días, dicía o mestre, Manuel María. Todas as conquistas desta lingua expulsada da vida pública, referidas a lingua, foron adquiridas por nós, polas persoas, polas mulleres e polos homes do país. O galego do siglo, os medios de comunicación en galego, mais o camiño, insisto, compre reivindicar cada día. Que desde ese desleixo, desa presentación do siglo, na justiza, nos medios de comunicación. En seguido, dous mestres da música e da cultura galega, dous referentes de calidade que desde os niños practicaron esa receita. A lingua galega, a canción que compre cantar todos os días e que crearon melodías que están radicalmente dentro de nós.
con todos ustedes, Mimi Herrero. Vos ben sabedes que hai que seguir tirando do carro. Non canta xa ninguén, por eso ben carro canta, canto se o enxo tamén. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta, canto se o enxo tamén. E a señora de me espanta, non hai canto tan fermoso e fino como un asulío, aunque as regadas ao mozo fai sempre o arrechonzío. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta, canto se o enxo tamén. E a señora de me espanta, e o meu carrocer na nuca, sabese carvalho e freixo, que enfermos a súa feitura, que lixeireza do eixo, as mãos, as mãos que